Foi o mesmo ano que o de Ferrol, pero en Vigo, Vigo primeiro é a cidade máis importante de Galicia, con perdón, ainda que me costa decirlo, son da Coruña, pero me jode decirlo, pero é así. E os sucesos en Vigo, ademais, duran varias semanas, é algo como moi preparado, é enorme, é unha demostración de forza. Bueno, con ensaios previos, mira, eu diría o seguinte, ¿no? En marzo do ano 72 ten lugar a folga xeral que en Ferrol foi nacional, no sentido de que se uniron os comerciantes, todo, parou toda a cidade completamente, ¿no? Entón, en Vigo hubo unhos paros de solidaridade. En aquel momento era o responsable do movimento obreiro do partido. E dirixía Vigo Obreiro, que era órgano de expresión das Comisións Obreiras de Vigo. E no editorial, despois de marzo, dice, queda, decía, que escribín, queda pendente a folga xeral de Vigo. É dicir, nós estamos en condicións de facer unha folga xeral tamén en Vigo. En setembro surdiu a ocasión, era a negociación do convenio de Citroën, e a Comisión Obreira de Citroën pide unha entrevista comigo, vémonos no monte e dice, mira, hai problemas porque negociar convenio nesas circunstancias, aínda coa ditadura ben vivita e coleando, pois era difícil, non? Dicir, Perdón, vémonos no monte. sí, claro, non nos reuníamos no monte, sempre. Non usábamos pisos nin casas. Bueno, quero dicir, polo menos, onde está, onde por parte dos dirixentes, etcétera, non? E entonces vimos no monte e me dicían, vamos adiante co paro, porque era un paro nunha liña solamente, vamos pa adiante co paro. Eran reivindicacións de tipo socioeconómico, non? E dicir, pois adiante, sabendo que o que pensábamos que podía vir despois. Entón, se iniciou o paro, parou toda a empresa, hubo despedidos, solidaridade de outras empresas, e folga xeral, como nos preveíamos. E a partir dese momento, primeiro sacamos cos primeiros paros un atabillo, redactados os atabillos, primeiro era a Comisión Obreira de Vigo, logo xa firmábamos como Comité de Folga Xeral, reuníamos todos os días, cada día, cada mañán, os representantes das empresas reuníanse comigo, os que eran do partido, etcétera, pero ao mesmo tempo eran os representantes de Comisións Obreiras en cada unha das empresas importantes. E empezamos a lanzar unhas octavillas que durante os 15 días que foi a folga, xogaron un papel de medio de comunicación alternativo moi importante, porque ali explicábamos sobre todo que estábamos loitando en solidaridade con Citroën, pero ao mesmo tempo estábamos loitando por o dereito de folga, a liberdade sindical e a liberdade de expresión, a liberdade de manifestación. Porque que pasaba no franquismo? Calquera movilización de tipo económico e social, como todo estaba prohibido, se transformaba nunha reivindicación política. Entón, do primeiro momento, a xente sabía que estábamos loitando en solidaridade cos compañeros de Ferrol e contra a ditadura. Sí, eso é algo curioso, porque eu intentaba discernir ás veces, no, isto era unha folga, pero unha folga económica, socioeconómica. Pero claro, naquele contexto, calquera folga socioeconómica era política. Era política, e o que facíamos nos, e era o papel que xogaba as octavillas do Comité de Folga Xeral, era explicar eso. No tempo había unha organización moi efectiva, chegaba ás empresas máis importantes, é dicir, que todo, a ver se me explico, todo o esforzo que supoñía e o sacrificio, pois merecía a pena, porque non solamente estamos defendendo os compañeros de Citroën, senón que estamos defendéndonos a nós mesmos, porque sabemos que en un réxime de libertades pois podemos defender libremente as nosas reivindicacións. De feito, unha vez que se imponga a democracia, a clase social máis beneficiada é a clase obreira, porque pode defender as súas reivindicacións legalmente. Porque cando non se podían defender legalmente, pois todas as bazas eran para o patrón.
Claro, era muy difícil arrancar melloras salariais e de condicións de traballo nun régimen así tan favorable, digamos, aos empresarios. Bueno, sabes que a folga xeral durou 15 días e non fomos capaces de transformala en folga nacional. É dicir, digamos que a clase media de Vigo, asustada pola ocupación quasi militar da cidade, pola policía armada, os grupos de intervención da policía armada, Brigada Político Social de outros sitios, etc., pois nos uniron aos traballadores. Tamén é certo que en Ferrol hubo mortes, non? E aquí, afortunadamente, non hubo mortes, e prenderon a moita xente, pero non hubo mortes. Se aguantou unha folga xeral durante 15 días, e non hubo, o problema non era tanto, digamos, porque estábamos acostumados á presión da policía. O problema era a presión da patronal. Ese é outro aspecto que pasa moi desapercibido cando se analiza a folga xeral de Vigo de setembro do ano 1972. A patronal estaba doblegada ao rexim, facía o que mandaba a Brigada Política Social ou o Goberno Civil. Primeiro, dixo que despedía a 4.000 traballadores en Vigo. Logo quedaron en 400. Eso sí que foi o máis duro. E é o que fai máis heroica, digamos, a loita dos traballadores industriais de Vigo durante esos 15 días, con plena conciencia de que se estaba loitando non solamente polos seus propios intereses, nis polos propios compañeros, sino que se estaba loitando polos intereses de todo. É dicir, poder vivir nun réxime democrático. Creo que ao final fomos capaces, ademais, de saber cando acaba unha folga así e como se termina unha folga así. Eu recordo que nas discusións que tiñan no partido había unha corriente no comité comarcal bastante forte dicindo que había que exprimir abalcalmente da leite, pero a opinión dos dirigentes sindicales e a miña personal e do comité de folga era que había que saber terminar as folgas. Todo o dirigente sindical con pouco de experiencia sabe que as folgas hai que saber terminarlas. E en Citroën, perdón, en Vulcano, que sempre foi un pouco con barreras as puntas de lanza do movimento obrero en Vigo, surdiu un momento en que había algún sector que quería volver ao traballo, outro que non quería volver ao traballo porque hai despedido, non podemos deixar os compañeros fora, e unha decisión ali no momento, creo que Valdino Varela xogou un papel moi importante, entramos todos desde dentro, seguimos loitando pola readmisión dos compañeiros. No comité de folga seguinte aprobamos esa medida para todo Vigo, pero xa estaba moi corrida, porque se facía unha asamblea de todas as empresas diariamente e funcionaba, xa nin nos deu tempo de sacar unha tabilla, porque eso se fixo moi rapidamente e se logrou facer un repliegue ordenado, etc. E quedou, bueno, pues eso, un número pues, importante de despedidos. Alguns se tomaron traballo nas pequenas empresas, etc. Outros foron a migración. Sufriron moito as familias, porque non se resolveu o problema dos despedidos da folga dos 72 hasta a amnistía do ano 1977. É dicir, durante 5 anos as familias dos despedidos pasaron realmente mal, non? Porque, claro, tiña unha situación estable, daquela non había o desemprego, o paro que conhecíamos hoxe en día, e de pronto están pois marcados, ademais, porque non podías entrar en ninguna outra empresa, etcétera. E ese é o precio principal que tuveron que pagar os traballadores por facer a folga en beneficio de todos, porque ese é o que falta en Vigo e o que falta en España, de que se reconozcan que aquí temos unha democracia gracias sobre todo ao movimento obrero, tamén ao movimento estudiantil, pero sobre todo ao movimento obrero, porque os estudiantes nos xogábamos menos, que pasaban na universidade. Eu marchei na Universidade de Madrid e volví a Galicia antes de que o fixeran, pero estaba a punto tamén de expulsarme, pero non é o mesmo eso que perder o traballo. Eu recordo que o día seguinte de casar,
con Mariluz. Estábamos organizando a manifestación de amnistía en Vigo, que foi a primeira que eu negociei co gobernador civil, que era un home de Adolfo Suárez. Todo se fixo así de tapadillo, pero eles cumpriron, non apareceu a policía ali, podemos manifestarnos libremente. Hai unha fotografía desa manifestación ao redor da estatua que había en aquel momento na esplanada frente ao Club Náutico de Vigo, e todos eran puños levantados. E aí se ven as pancartas e todos pedían amnistía sindical. O sea, amnistía era para presos políticos, pero en Vigo se pedía amnistía sindical, comprendes? Porque eso foi o precio que hubo que pagar como clase social, que caeu nos compañeros que non foron capaces de porque a dictadura en eso era moi dura, é decir, que non é só que te prendían, te maltrataban, te podían chegar a torturar, etc. ¿No? Que ademais, por exemplo, impedía que tuveras un traballo, ¿no? Si eras unha persona que estabas fichada, nin se te ocurre pensar que podías ter un traballo. Eso é o que en Vigo non se recoñece. Incluso agora, con un alcalde socialista, e no fondo é un reflexo do pouco reconhecemento que existe en España polos que en favor dos que loitaron, dos que loitamos por a democracia. É certo que tampouco pasa nada, porque ninguén facía por recibir ningún tipo de reconhecemento, facíase simplemente porque era correcto, ¿no? Moralmente falando. E en todo caso era imprescindible para defender os teus intereses socioeconómicos, etc. Eso sobre todo no caso do movimento obreiro. E os que tiñamos unha situación de máis privilexio, que tiñamos unha titulación universitaria e todo eso, e polo tanto, digamos, podíamos conseguir un bos empleos, pues, un bo estatus socioeconómico, porque escollimos esa vía porque éramos esa generación do 68 que queríamos cambiar o mundo. E despois de tanto sacrificio, de tanta presencia do Partido Comunista nas movilizacións, era o que movía, era o motor realmente, chegan as eleccións e non se reflexa no electorado. Que pasa? Mira, eso ten certa explicación racional. Bueno, evidentemente é unha injusticia histórica, ¿no? Ese é obvio, pero ten a súa explicación racional. Nas eleccións vota toda a sociedade, e a maioría desa sociedade non se movilizara contra a dictadura, entón non se sinte representado por Partido Comunista. Por exemplo, si é xente progresista, se sentían máis representados co PSOE, porque non importaba nada de que o PSOE participara moi escasamente na oposición ao franquismo na rúa, simplemente porque eles tampouco fixeron. Entón, esa minoría que se mobilizara contra a dictadura, creo que en boa medida votou ao Partido Comunista, pero claro, eran moitos máis os que non se mobilizaron contra a dictadura e votaron ao PSOE. Vamos, estou falando da esquerda en este momento. Por lo tanto, eso ten, digamos, a súa propia lógica, e hai que entendelo, ¿no? Hai que entendelo, pero debe costar. Pues sí, un golpe de punto de vista personal do que te recuperas difícilmente. É dicir, logo un mellor resultado nas municipais, nos 79, te recuperas porque realmente puido máis, digamos, os anos de propaganda anticomunista, etc., que o noso esforzo incluso de reciclamento ideolóxico, porque o Partido Comunista de España en aquel momento formaba parte, pois, dos partidos eurocomunistas, co italiano, incluso en ese momento tamén co francés. Concibíamos
o socialismo con un socialismo en libertad, pero puido moito máis, digamos, tantos anos de propaganda anticomunista por parte do réximen. En ese sentido, eso foi o que facilitou, en fin, que o PSOE medrara un xeito tan rápido. Houve aí outros intereses tamén, porque a socialdemocracia europea, Willy Brandt e outros factores, pero o fundamental é que o feito de que non houbera ruptura. Se houbera ruptura, seguramente ese temor que tiñan de que o Partido Comunista se transformara nun partido con tanta forza como o Partido Comunista Italiano ou Francés, que tiñan as dereitas, pues se cumpriría. Pero non haber ruptura, pues eso favorece, claro, aos partidos, neste caso, na esquerda, máis moderados, e neste caso, o PSOE. Falaba do Partido Comunista Italiano, que xa iniciaba un camiño de eurocomunismo daquela. Estamos moi oriente de Lucebre. Sí, a política de reconciliación, a política de reconciliación do PC viuse influída polo Partido Comunista Italiano, por esta, por Berlusconi, bueno, por Berlusconi, por Berlinguer, non me acordo. Berlinguer. Sí, non me acordo, que era Berlinguer, ¿no? Por esta política, digamos, eurocomunismo, esta línea italiana, ¿se ve influído ou non? Eu creo que a política de reconciliación nacional do Partido Comunista de España é moi anterior. Eu penso que hai que situálo nos anos 50, despois de poñer fin ás guerrillas, había que buscar unha línea alternativa para derrocar a dictadura. E a dirección do PC, que estaba o núcleo de dirección que ao redor de Santiago Carrillo, que estaba en París, que estaba en Francia, en París, etc., de prestar moita atención ao que pasaba na universidade, a isto que comentamos antes, de decir que os fillos, digamos, dos gañadores da Guerra Civil, pues, se tiñan outras ideas, se acercaban ao Partido Comunista, e entón se lle ocurriu que podía haber, co cambio de xeración que estaba cocéndose en ese momento, podía haber a posibilidad de que os fillos dos dous bandos da Guerra Civil se puseran de acordo para restablecer a democracia en España. Porque no fondo, a política de reconciliación nacional, o que ven decir, é algo que tan básico como é o concepto de democracia. Que significa a democracia aplicado a política dun país? Pois que hai que dirimir as diferencias en base ao voto, non en base á violencia, non? Por lo tanto, eso que era tan fácil foi anticipado xa nos anos 50 polo Partido Comunista de España coa política de reconciliación nacional, e triunfou durante a transición dunha maneira clara. Achamos un pouco xa estamos rematando unha, sí, máis unha os sucesos de Vigo. Tamén falaba de que había xente que quería continuar, que quería tal, que quería, eso provocou, se cadra, unha radicalización de algún sector que constituiu, pois, o PC reconstituído, os grapo, non sei, tivo algo que ver isto de decir, bueno, vamos a ser realistas, vamos a parar, e outros, en cambio, querían seguir, tivo algo que ver con que houvese un movimento incluso armado ou intentos de movimento armado de extremismo por parte de xente, sobre todo de Vigo? Lembro que bueno, a ruptura, o PC marxista-leninista, non sei que máis estaba, pero estaba en Vigo, estaba o Sierro o Sierro Chomón, os Pío Moa, toda esta xente que eran, bueno, moitas cousas. Non sei se tivo algo que ver ese intento. No, ya, directamente, non. O sea, digo sinceramente, porque a decisión de terminar a folga pasados 15 días se tomou un centro tan aberto que realmente algún que por razón de tipo ideolóxico, así, de ideoloxía pechada, etc., pois,
quedou reducida. Ora, o que sí é certo é que en Vigo houve unha loita moi dura contra a dictadura, non? E foi, digamos, onde algúns se foguearon políticamente e logo se uniron que como o caso de Organización Obreira se uniu ao grupo este marxista-leninista que se transformou no núcleo do grapo, ¿no? Concretamente, pues, Hierro Chomón, os irmáns Collazo, que eran das construcción, Pío Moa viu despois, porque realmente non estaban vivos. Todos estes eu os conhecín, porque, ademais, o núcleo que se pasou ao que logo foi o Partido Comunista Reconstituído, o Bravo, pois era a organización da Xunta Comunista que eu creei aí, eu marchei logo para Orense e eles discutiron co comité comarcal, etc., e acabaron marchándose. Tamén en Caride, o Lucho, Ramón, ¿no? Lucho, que incluso viña algunhas reunións do Comité de Foro Xeral, logo se uniu a ETA no País Vasco e ainda sigue preso, porque foi participou no atentado daquele supermercado, etc. Es decir, pero de aí salieron algúns elementos de este tipo, pero eso, que relación garda co movemento obreiro? Pois que cada un se radicaliza e logo pois entra en contacto no País Vasco, entra en contacto con Madrid, con organizacións que se plantean a loita armada que acaba en terrorismo. Pois, pero é un ego que teña relación co movimento, coa folga do 72. E non sei, non me consta que os que se foron e lixeron ese camiño pois participaran no debate ese que realmente foi posterior. Porque no, pero a pregunta era si as radicalizacións puderon vir tamén de non sei, que non sei por que se radicaliza a xente moitas veces, creo que por un ideal romántico estúpido a mellan de parte, non o sei, no, este xa entramos ante un terreo psicolóxico e aí xa non... No, foi unha mobilización moi dura contra un estado dictatorial e a xente máis nova, algúns se radicalizaron, pero foi minoría da minoría, porque a maioría seguimos no partido e nas comisións obreiras ata día de hoxe, non? No, digo por eso, pues ese sentimiento de frustración pode ocasionar moitas, moitas cousas. O Estatuto de Autonomía, eu non sei por que teño que preguntarle a vostedes sobre o Estatuto de Autonomía. Bueno, cal é a postura do PC? Porque, aínda así, estivo no Estatuto 2006, creo recordar. O PC sí, claro, representado. Claro. Pois nada, pois, autonomía, para ese é un punto distintivo que tiñamos respecto do nacionalismo, polo menos do nacionalismo de esquerdas que logo constituiu o BNG, que para nos a autonomía era unha reivindicación que estaba a primeiro plano. Logo no noso programa tamén falábamos de federalismo, de autodeterminación, pero nos parecía que, igual que no caso digamos, en general, no caso de democracia e socialismo, nos parecía que había que dar prioridade a democracia e logo pues, tratar de ir hacia un régimen máis social, pues, no caso do que se chamaba daquela cuestión nacional, había que chegar primeiro a un sistema de autogoverno, de autonomía, e logo plantearse si se presta a ocasión que nunca chegou a prestarse, ir máis alá, ¿no? Eu, respecto a como se conquistou a autonomía de Galicia, aí me gustaría, falo máis como historiador. Eu creo que o factor fundamental que fixo posible a conquista do Estatuto de Autonomía en Galicia foron as manifestacións de miles e decenas de miles de personas o 4 de Nadal de 1937 e o 4 de Nadal de 1979. Que nos permitiu, primeiro, acceder con País Vasco e Cataluña pola vía do artículo 151, pola vía rápida, a Constitución de Autonomía. E segundo, para eso fixo falta outro 4 Nadal, nos permitiu
que tiveramos o mesmo nivel de competencias que o País Vasco e Cataluña. E iso non hubiera sido posible en ninguna negociación se non fora pola enorme participación da xente que logramos nas manifestacións do ano 74, Nadal 77 e 79, onde foi un factor principal o Partido Comunista. Eu estuve organizando o 4 de Nadal en Vigo e me preguntaba a Soto despois da manifestación ali no Hotel Bahía, dice, canto decimos, porque aquí está toda a cidade e os arredores, e cantos habitantes ten Vigo? E todos dixemos 300.000 en total. Bueno, pois pues eso, máis ou menos. En fin, se cadra, mellor había solamente 100.000, pero como todos sabemos foi unha manifestación histórica que non volveu a repetirse e que ensinou ao povo de Vigo a facer manifestación, porque agora cando se convocan incluso hasta hai pouco, as máis grandes sempre son en Vigo. Vigo ten unha gran experiencia de grandes manifestacións a partir do 4 de Nadal. Toda esta clave da conquista da autonomía. Todavía hai xente, incluso na esquerda, que pensa que caeu do ceo a democracia e a autonomía. E hubo que conquistarlas. E no caso da autonomía é o máis gráfico de todos. Porque nos estaríamos, en fin, con un estatus regional, non se hubiera reconocido o carácter de nacionalidade, como se reconhece no artículo da Constitución, onde se fala a unidade española, pero tamén se fala das tres nacionalidades históricas, se non hubiera sido capaces de organizar unha manifestación. E non hubiéramos tido o eco que tivemos, claro, en democracia. É a primeira vez que eu vin a clase media, incluso burguesa en Vigo, participar. Digo burguesa porque estaban conmigo na primeira fila, ali representantes, estaba Pichel, que era o alcalde ainda do régimen en aquel momento, estaba don Valentín Paz Andrade, estaba don Víctor Moro, etc., que eu metera na Xunta Democrática de Vigo, e, bueno, Paz Andrade foi o presidente da Xunta Democrática de Galicia e participou por Galicia na negociación en Madrid para a transición. Se non hubiera sido por esa movilización, non o hubiéramos conseguido unha autonomía ao mesmo nivel que País Vasco e Cataluña. E iso hai que reconocelo, porque a xente nos apoiou porque cando falábamos do PSOE tamén, eu o PSOE de Vigo cheguei a coñecer preparando o 4 de Nadal de 1977, que apareceu Tizón, Indalecio Tizón, Manolo Soto, etc. Xa se constituiu prácticamente en democracia, prácticamente un pouquiño antes da democracia, pero prácticamente en democracia. Entonces, claro, nos, e digo por a miña experiencia personal, organizamos manifestacións desde a clandestinidade. A amnistía a fixen negociando co gobernador civil, xa? Pero ainda así había medo, xa dixen antes, só había obreiros na manifestación. E logo, despois das primeiras eleccións, hai que organizar unha manifestación pola autonomía, pues, aquilo foi unha maravilla. Teñamos a radio, a prensa, detrás nosa, o concello, a colaboración total do que era a policía municipal, digamos, a inhibición total do que aínda era, estaba ali, a brigada político-social e o demais e eso. E todo, subindo, pois, ata onde está ahora Vialia, ali esta estación de ferrocarriles, baixando por aí, por Zaiz, hasta a esplanada do Club Náutico, que era onde subíamos, me pareció unha maravilla, e a xente, en ese contexto de libertad, respondeu, conquistamos a autonomía, non foi nada regalado. A negociación foi importante, hombre, claro que foi, pero se ao final, digamos, Suárez cedeu nesa idea previa que tiña que provocou a caída de Rosón, como, etc., de darnos un nivel inferior a Galicia respecto ao País Vasco e en Cataluña, é porque, polo 4 de Nadal, porque en Galicia había un movimento autonomista de masas moi forte. Se non, non hubiera cedido. Perdón, temos que parar a media hora outra vez, sí. O último cacho non entrou.